Ese moble, o que levabas tempo soñando. Esa mesa que sempre pensaches que che gustaría ter. Aquela lámpada na que te fixabas cada vez que nos visitabas. Vilanova Peña. Selecciona na súa tenda de Ribadumia mobles e complementos das primeiras marcas con descontos do 30, o 40 e o 50%. Aproveita esta oportunidade, limitada ás unidades en produtos de exposición. Vilanova Peña, en Ribadumia dende 1969, creando fogar. Ola, benvidos a Orixe e Calidade. No programa de hoxe falaremos de Yesca e dun produto que acaban de sacar ao mercado para tratar esta enfermidade da madeira. Ademais, achegarémonos á adega Laureatus, citada en San Martiño, en Meis, e falaremos do Basque Culinary Center, que dedicará parte do seu plan de estudios á cociña e os viños de Galicia. Comezamos. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. Enfermidades da madeira como a Yesca obrigan algúns casos a cortar a viña e a partir de cero. Para evitar isto acaba de sair ao mercado un produto e del falamos con Raquel Cascallar, técnico da Sociedade Agrícola Galega Soaga. Son moitas as enfermidades que poden atacar o viñedo. Nesta época do ano, coa planta en parada vegetativa, en plena campaña de poda, hai que ter especial atención cos fungos que atacan e se propagan dentro da cepa. Un destes fungos da madeira é a Yesca. Propágase facilmente e chega a matar a planta en pouco tempo. La Yesca es una enfermedad de madera muy compleja que viene producida por una serie de hongos que se introducen en el interior de la planta, principalmente por las heridas de poda. Una vez en el interior se alimentan de la madera, del brazo y del tronco de la planta, y al alimentarse de la madera pues hace que no fluya correctamente la savia a través de ella. Esto repercute en estados fenológicos más avanzados en la hoja. Se ve entre las hojas, entre los nervios de las hojas, unas decoloraciones rojas y amarillos hasta llegar a los nervios. Cantos máis anos ten o viñedo máis risco de enfermidades con fatais consecuencias. Buscando a prevención e para frear o desenvolvemento da Yesca, púxose á venta un tratamento que a priori conseguirá tal fin. Azamin Yescolp es un producto totalmente novedoso para el tratamiento de enfermedad de Yesca. Es un producto que hasta ahora se podía comprobar que no había soluciones para esta enfermedad y ha salido este nuevo producto que está dando unos resultados excelentes. La materia activa, que es el quitosano, ha sido probado en países del mundo y en diferentes cultivos. El Azamin Yescolp tiene una forma de actuar diferente a los demás. Este producto penetra en el interior de la cepa, en los vasos vasculares, y provoca que la planta pueda defenderse de manera natural. Provoca un aumento de hormonas naturales de la planta, de antibióticos, incluso de lignina, que hace que dificulte la entrada del hongo en el interior de la planta. Como e cando se debe aplicar o tratamento? El Azamin Yescolp ha de aplicarse mediante pulverización, con una dosificación de 1 litro por hectárea. Es importante decir que ha de tratarse toda la parcela donde haya las cepas infectadas. Ha de aplicarse ahora en las labores de invierno que estamos realizando de poda, inmediatamente después, para que el producto penetre dentro de la cepa.
y después en primavera, con estados fenológicos más avanzados, ha de aplicarse después de un laboreo en verde. Esto quiere decir que después de un despuntado, un deshojado, cualquier labor que se haga en ese momento, pues ha de aplicarse. Es importante resaltar que este producto puede mezclarse con cualquier otro tipo de producto que no tenga una base de cobre. Sí se puede mezclar, que sería lo idóneo en este momento, con un aceite de invierno, por ejemplo. E durante canto tempo debemos tratar a viña danada? Es importante realizar este tratamiento durante 3 o 4 años para que la efectividad del producto pues, sea la que estamos buscando. A efectividade vese a longo prazo, pero adegas da denominación de orixe Rías Baixas xa están a constatar os bons resultados deste tratamento contra a llesca. Es un producto cuya efectividad se ve sobre todo a largo plazo, pero sí que hemos tenido aquí en esta denominación de origen Rías Baixas pruebas de que al aplicarlo ya se ven los resultados. Tan importante ou máis que o tratamento é a prevención. A llesca propágase polas esporas no que axuda o vento e a chuvia, pero tamén os utensilios de corte empregados durante a poda. Por iso, os técnicos recomendan podar en tempo seco, desinfectar as ferramentas, queimar os restos de poda e cicatrizar os cortes. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. En Orixe e Calidade convidámoslos hoxe a visitar a adega Laureatus, situada en San Martiño, no concello de Meis. Un soño convertido en realidade en 2010 para a familia Ouviña, vinculada tradicionalmente ao mundo do mar, en concreto a distribución de mariscos. Dun maridaxe perfecto, marisco e albariño, naceu Laureatus. Foi hai máis de 10 anos cando Laureano Ouviña, posuidor dun dos mellores centros de expedición de mariscos de España, puxo a andar o seu soño de ter unha adega e viño propios. Un soño que se converteu en realidade en 2010, e no que se involucrou toda a familia. A idea parteu de meu pai, co cal honramoslle co nome del, que é un nome laureano, entonces ten un nome latín que é de Laureatus. E, bueno, foi un soño que estivo desde pequeno de ter unha adega, sempre lle gustou moitísimo todo relacionado co tema do viño, e entón, pois, realmente a idea parteu del. Entón, pois, fomos involucrando toda a familia, e, bueno, neso estamos, ahora é un proxecto que estamos moi ilusionados todos. Temos unha empresa aquí na zona, Mariscos Laureano, que levamos 25 anos, entón, pois, parteu un pouco, non? Porque son dúas cousas que van moi maridadas, o viño co marisco, e tamén foi unha razón que nos impulsou moito, pois, a facer un proxecto de dúas cousas que, evidentemente, cando te sentas nunha mesa, forman un bo matrimonio, que é o marisco co viño. A adega sitúase en San Martiño, no concello de Meis, e aos seus pés érguese unha parcela de 4 hectáreas de viñedo. Ademais desta finca de Saramagoso, Laureatus conta con outros viñedos en Talide, Redondelo, en Meis, e no Couto, en Cambados. Temos unha parcela aquí de unhas 4 hectáreas, e despois temos en diferentes viñas, na zona aquí de Meis, temos tamén en Cambados, outras 4 hectáreas, facendo un total de 8 hectáreas de viñedo propio. A uva, mayoritariamente, nun 80% é nosa. Despois outro 20% ou tal, é uva foránea, moi seleccionada, porque nos no que sí é un tema que coidamos moito é a selección da uva. A adega ten capacidade para 120.000 litros e está equipada coa máis moderna tecnoloxía do momento en elaboración de viño albariño. Neste momento a bodega ten unha capacidade de uns 120.000 litros, pero, bueno, facilmente ampliable hasta 200.000. Dos cales, ahora mismo estamos facendo dúas variedades de viño, unha cuns 80.000 litros, que formaría o viño de produción maior, e outro viño de uns 16.000 litros. O viño mayoritario é Laureatus 100% albariño. Da colleita 2011 sacáronse 80.000 botellas ao mercado. A vista preséntase como un viño amarelo limón semimaduro cunha lixeira burbulla. Ten un olor intenso a mandarina, pera, mazá, fiuncho, piña e mango.
En boca ten unha entrada fresca, cunha acidez equilibrada, persistente e cun retrogusto vegetal elegante. Neste momento estamos comercializando o Laureatus, que é un viño 100% albariño, que parte dunha selección da uva e un cuidado de todo o proceso. E, bueno, é un viño que está gustando moito, ten unha cata, está collendo unha cata moi boa crítica. É o viño, por falalo, de produción maior. Da colleita 2010 é o primeiro Laureatus Lías que sae ao mercado cunhas 16.000 botellas. Tamén 100% albariño, este é un viño de cor amarelo palla con tons limón e brillante. Ten aroma intenso a froitas maduras como membrillo, melocotón e mango. Desprende tamén notas minerais, melosas de panadería fina e outras especiadas que lle dan unha personalidade moi especial. En boca ten unha entrada potente, con acidez para mantelo fresco e cunha retronasal moi frutosa. Despois tamén estamos facendo un sobrelías, non? Que é un viño, pois, a efectos, por exemplo, un tinto como un crianza vai criado sobre lías, en atmosfera inerte e tal. Bueno, é un viño que está quitas a un ano, non é un viño do ano como é o Laureatus normal. Bueno, un viño que a verdade está tendo unha crítica excepcional, a xente está lle gustando moitísimo, leva unha presentación diferente, o normal leva unha bordalesa, o Lías leva unha botella borgoña. A Adega Laureatus diríxese a clientes que busquen un viño de calidade. Bueno, isto vai dirixido a un cliente que, sobre todo, prime a búsqueda dun viño de calidad. Nos intentamos facer un produto de calidad para a xente que lle guste disfrutar dun viño de calidad. Por eso, desde o Laureatus, xa partimos da base o sea, buscando un viño de unha alta calidad, seguindo co Lías tamén, bueno, a clientela que temos, pois, realmente é unha clientela tanto do mercado nacional como internacional, pero estamos orientados sobre todo a clientes que, bueno, que buscan un produto de calidad. O mercado principal é o nacional, pero tamén traballan na exportación a países europeos, latinoamericanos e asiáticos. Estamos introducindo en Alemania, no Reino Unido, e despois tamén en algún país de Latinoamérica, e, bueno, temos contactos xa avanzados tamén con, bueno, algún mercado asiático e tamén os países nórdicos. Pero, bueno, un tema que vamos tamén pasiño a pasiño, porque o que nos interesa é, pois, ir consolidando o viño, pero, bueno, pasiño a pasiño. En canto á promoción, o boca a boca vailles moi ben, sobre todo tendo en conta a importante carteira de clientes que herdaron do negocio dos mariscos, que traballa cos mellores restaurantes de España. Temos contactos tanto do mercado nacional como do internacional, pois pasa que no sector da alimentación, pois sempre duns contactos levanta outros, entonces pois realmente é o que nos está funcionando mellor, a mellor estrategia comercial. O tema de feiras de momento pois non tampouco presentamos, e bueno, se che digo a nosa estrategia pois basa un pouco no boca a boca. De cara ao futuro, a Adega Laureatus quere introducir no mercado un novo viño, neste caso un criado en barrica de carballo. Estamos tamén ultimando para salir cun viño de roble, na cuba que podechedes ver. Vamos quitar tamén un viño de roble e algún proxecto máis. Tamén estamos xa, de cara a que un ano vamos ter tamén algunha novedade máis. A máis ampliar a súa gama de viños, tamén hai proxectos para a adega. Mellorar os exteriores e pôr en marcha un salón de actos son os máis inmediatos, pero o principal... Como se di, sin presa, pero sin pausa, pois o proxecto ir así, pouquiño a pouquiño consolidándonos, que a xente vaya probando o viño, que lle vaya gustando, que vaya repetindo, en eso estamos. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome.
Os viños e a cociña de Galicia serán materia de estudio no Basque Culinary Center. Ata alí achegaránse prestixiosos cociñeiros galegos e tamén persoeiros do mundo do viño como José María Fonseca, presidente de Bodegas Terras Gauda, ou o xornalista e escritor gastronómico Miguel Vila. A gastronomía e os viños galegos serán as materias que se estudarán durante un semestre no Basque Culinary Center, a Academia Vasca de Gastronomía impulsada por chefs do País Vasco como Arzac, Martín Berasategui ou Pedro Subijana. No que queda de curso, os estudiantes aprenderán técnicas, cultura e os produtos de Galicia, elaborando 6 pratos típicos da nosa cociña. Igual para un gallego son platos típicos, ¿no? Como el pulpo a feira, o empanada, o pote gallego, la con grelos. Pero imagínate que el estudiante que viene de todo el mundo al Basque Culinary Center pues va a practicar esos platos gallegos, va a tener asignaturas de que les hable de cultura gallega, de las tradiciones, de la antropología, de la sociología, que van a catar vinos gallegos, y al final, en el fondo, se trata también de que esa cultura y ese saber hacer que hay aquí, pues estos estudiantes que vienen de todo el mundo también se lo lleven dentro. Ademais, pro 20 de marzo organizouse unha xornada na que participarán persoeiros do mundo do viño e cociñeiros que falarán da tradición gastronómica de Galicia. Irán José María Fonseca, Miguel Vila y luego 3 cocineros como son Pepe Solla, José Canas y Javier Olleros, que son pues 3 representantes del Grupo 9 y también de restaurantes que nos parecen que son un modelo y un magnífico ejemplo que nuestros estudiantes tienen que entender, que tienen que conocer para que entiendan todo lo que está pasando en la cocina gallega. A cociña, sin que perda a súa personalidade e a súa esencialidade, enriquecese sempre a base de intercambios. Cando un cocinero viaxa e volve, vai aportar algo, o que xa temos, e cando outros veñen de fora tamén nos van a contar, ou nos vamos ali e contamos. Entón, isto é o que de verdade vai enriquecendo as nosas despensas, as nosas formas e os nosos modos, ¿no? Para presentar o proxecto, o Basque Culinary Center organizou unha xornada en Casa Solla, en Poio, na que participaron autoridades políticas, os cociñeiros do Grupo 9 e adegueiros, entre eles o presidente da Denominación de Orixe Rías Baixas, institución que tamén colabora neste proxecto. Bueno, nosotros el sector de la gastronomía es un sector con el que tenemos que ir de la mano y por lo tanto la Basque Culinary Center ya desde el primer momento nosotros les prestamos toda la colaboración y les pedimos toda la ayuda posible y estamos en disposición de colaborar en todo lo que sea necesario y lo que sea posible porque necesitamos que el mundo de la gastronomía vaya a nuestro lado. Precisamente a primeira visita a Galicia do Basque Culinary Center fíxose o pasado mes de maio a adegas da Denominación de Orixe Rías Baixas. Achegámoslles agora outras novas do sector. Turismo de Galicia desenvolveu unha aplicación para teléfonos intelixentes que permite ao usuario coñecer e localizar os distintos puntos de interese nas rutas do viño de Galicia, nas 5 denominacións de orixe: Rías Baixas, Monterrei, Valdeorras, Ribeira Sacra e Ribeiro. A súa descarga é gratuita e xa está disponible para iPhone, Android e BlackBerry, co nome No Turismo Galicia. A información proporcionase en galego, castelán e inglés e inclúe pequenas fichas con datos de contacto e a situación concreta dos provedores. Ademais, a aplicación permitirá realizar unha chamada telefónica directa, enviar correos electrónicos e visualizar as rutas en Google Maps dos diferentes establecementos. O concurso internacional Viño e Muller celebra este ano a súa 4ª edición. Xa está aberto o prazo de recepción de mostras que deberán estar en Madrid antes do 10 de marzo para proceder ás catas o día 19 dese mesmo mes. O certame, organizado por Alamesa e o circulodelvino.com, establece nas súas bases que os viños do concurso deben ser elaborados por bodegas onde a muller comparta responsabilidades o 50%, como mínimo en áreas como a produción, enoloxía, enxeñería agrónoma, na comercialización e mercadotecnia, directora, responsable comercial ou de exportación, ou na administración, directora, xerente, administradora. Os premios Viño e Muller 2013 celebraránse o 20 de marzo e os diplomas aos finalistas entregaránse en abril. Esta semana celebrase en Zaragoza en NOMAC 2013, o Salón Internacional de Maquinaria e Equipos para Adegas e do Embotellado. Nesta feira preséntanse todas as novidades e tendencias do sector en todas as súas vertentes, desde produtos enolóxicos, industria auxiliar da viticultura, maquinaria pro procesado da uva, pro embotellado, pro procesamento do viño, depósitos, envases, etc. Este prestixioso Salón Internacional celebra este ano a súa edición número 19.
Nela danse cita a profesionais do sector de todo o mundo, enólogos, viticultores, fabricantes, adegas, consellos reguladores de denominación de orixe e medios especializados. Pois ata aquí o programa de hoxe. Orixe e Calidade volve o vindeiro xoves á mesma hora, xa saben, disfruten da semana. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Ese moble, o que levabas tempo soñando. Esa mesa que sempre pensaches que che gustaría ter. Aquela lámpada na que te fixabas cada vez que nos visitabas. Vilanova Peña. Seleccionou na súa tenda de Ribadumia mobles e complementos das primeiras marcas con descontos do 30, o 40 e o 50%. Aproveita esta oportunidade, limitada ás unidades en produtos de exposición. Vilanova Peña, en Ribadumia dende 1969, creando fogar.